Ola chuses, we are here yet again, con outra cousa esta de mirar titos deses. É que o tito non para, pero desta vez para algo ben. Obviamente seguidesme mandando moita miseria a TikTok, é así, pero como que xa se fai todo un pouco repetitiva, é así. Pero hoxe traio unhas perlas que ides flipar. Desde aquí quero tomar esta oportunidade para agradecerlle a todas estas creadoras de TikTok todo o seu contido, porque de verdade non ten desperdicio deses. Así que vamos mirar a cosa, vale? Vou mirar a cosa, vale. Hi, Mrs. Rowling. Look, I've been going through the script, and I think my character is a little bit offensive. And maybe Shut your mouth! You are just a simple poeta. Do as I say. Carallo, I cannot eat this food. Land Robbery Shoot. There is no churrasco and filloas. Back in Galiza, my best friend is a cow. Wingardium Leviosa. Back home, I speak Galego when I go to the aldea. You bought your wand at Ollivanders. I bought my wand in Gadis. Expecto patronum. Of course I don't speak Gallego when I don't go to the aldea. I just speak in a very heavily accented Spanish all the time. Yo hablo español normativo, eh? Of course, yes, Gallego has very beautiful words, like lusco-fusco, polvoreta, anarimo... Cada día más linda, cada día mejor. Wow deses. Ou seja, esta rapaza dalle 40.000 voltas a todo o pirolado de guionistas que teñen na gallega. Por favor, guionistas da gallega, sinto moito, pero chegou a vos o fin. Esta rapaza con esta única peza audiovisual superou todas as vosas carreiras e todo o que podades acabar en toda a vosa vida. Sinto comunicarvos, pero é que esta rapaza, estas cousas son que separan o entretemento da arte. Isto é arte. Coller todos os elementos e preconceptos que esta peza recolle, creando un produto novo e xenuíno, é o que fai o que esta sexa arte. Isto é arte. Por favor, ide seguir agora mesmo a esta rapaza porque non ten desperdicio absolutamente nada do que pon en TikTok, por favor. Este non é o TikTok que merecemos, pero sí o que queremos. Por favor, gracias por existir. Como podemos ver, as históricas estrelas da televisión de Galicia pois tamén se lanzaron ao TikTok e así. Non sei se para ben ou para mal, pero bueno, eu creo que Pin intento, que non se dixe que non o intenta. Que a Lady Gaga galega ten moito que dicir ainda nesta rede. O médico díxome que teño que ir a un puticlub despois de todas as comidas. E estou no levando a rajatable, sí. No. Díjolle máis, a min vaime ben, pero o tratamento, pero o problema, por exemplo, é a primeira hora. Ás 9 da mañán, peto e non me queren abrir. Pero me extraña moito que lle mandara de puticlús para os ardores de estómago. Podeme deixar a receta? Mandoume usted, bueno... Es que me extraña moitísimo. Deixeme a receta, que ao mellor, ou escribes, a veces escribes tamén rápido. Teño aquí varias. Sí. Pero que lle mande vir a un puticlub para ardor de estómago. Sí. Luis. Sí. Luis. Dígame. Sal de frutas. Eso. Sal de frutas. Dixille eu. Luis, sal de frutas. Ai, Dios mío, de verdad, sal de fruta, que, ai, Dios mío, jova, como se enjañou de tal xeito e así. Bueno, esta peza non é propiamente o TikTok, pero estaba subido ao TikTok e dixen, bueno, poñer así. Mas que nada, para poñer un pouco así en contraste, pois a creación da rapaza esta é o nivel da guionización da TVG. O contraste das pesas de Malva e dos chistes dos puticlús, pois bueno, xa o facedes vos, non fai falta eu aquí ven xente educada e experimentada no mundo contemporáneo e non hai que explicar todo. A boa entendedora, poucas palabras fan falta, e así, non é? Pois iso. Ter pouca vergonza, pouca vergonza. Ti imagina o tipo o guionista. O sol de mima, que puta risa, Que puta risa, sal de frutas ir de putas, mima.
calquer día caivos a pirola ao chan do podre que tedes, amigos, porque isto non ten salvación de Deus, Guau, los gallegos los más duros, tal, no sé qué. Bueno, a ver, este rapaz supoño que será hetero, así, é mítico, en plan, como cando nevou aí en Madrid, que ninguén se enterou. Ai, sabías que eu nevou en Madrid, ninguén se enterou, verdad? Pois sí, nevou en Madrid, dijo luego, a primicia. Todos os señores aí, non sei que, neve, non pasa nada, tal, non sei que. Pero bueno, a ver, está para ver, así, non sei, tampouco non me parece así demasiado mal, así. Frases que tienes que saber si vienes a Galicia. Cuando alguien te dice, parece que va a llover, entre tú y yo, date por jodido. Llueve seguro. Tú dirás, pero bueno, lloverá poco. Llover desde arriba, desde abajo, desde los lados, da igual que lleves paraguas, chubasquero, vas a acabar empapado o empapada. Buah, chavalada, ¿sabíais que en Galicia llueve? Va a llover que flipas si viene a Galicia, chaval. ¿Cómo va a llover, chaval? Ya va a llover en Galicia. Madre mía, cómo llueve. Madre mía, cómo llueve en Galicia. Buah, chaval. Llueve que puto flipas en Galicia. ¿Cómo llueve, joder? Puta lluvia torrencial, me cago en mi puta vida. ¿Cómo llueve en puta Galicia, joder? Ya está. Joder, convencido, un novo follower que tes, joder. Con este... Veña, imos procurar xuntos a palabra feira no dicionario da Real Academia Galega. Frases e expresións con feira. Corta-feira ou cuarta-feira, mércores. Quinta-feira, xoves. Segunda-feira, luns. Sexta-feira, venres. Terceira-feira ou terza-feira, martes. As feiras son as formas tradicionais dos días da semana en galego. E xa está, sigan sendo galego. E de verdade que non pasa nada porque alguén diga os días da semana de forma diferente. Ambas formas son galegas. Dixo eu que en euskera facemos o mesmo. Eu dixo astelna, astearte, asteazkena, osteguna, ostirala, larumbata eta igandea, mas na Bizkaia din astelena, martitzena, eguazkena, eguena, barikua, zapatua eta domeka. E xa está. Na variedade está a riqueza dunha lingua. Guau, que extremista, tal, non sei que feira de que, mi abuela non decía nada de feiras de esos, e andan agora a inventar estos gallegueiros non sei que de feiras ou así, que se vayan pa puto Portugal, hostia, pero que se cree este rapaz así, que non sei que de feira, non sei que, eso non se dijo nunca en su puta vida, tal, non sei que sempre se dice martes, jueves, miércoles, jueves, Buernes, sábado y domingo. Mi abuela siempre decía súbodo, nada de sábado, decía súbodo mi abuela, sabes que é lo que te digo? Por se non o notache este rapaz euskaldún e así, e de Euskal Herria este, do País Vasco este e así, Dios mío, a paciencia que ten este rapaz tratando cos señoros, poñéndolle puta merda, literal, puta merda, bosta. A bosta ten moito máis valor que todo o que lle comentan este rapaz nos vídeos falando gallego. Madre mía, de verdad, madre mía, por favor, tes o seo gañado. Os meus parabéns, así. E deste mensaxe este rapaz, así, porque tamén poñe cosas bonitas, así. E fala así gallego bastante bien, e así, como va a aprender gallego si este así tan lego, si así? Sabes por qué aprendió gallego? Porque el sistema en el País Vasco para aprender gallego funciona. El sistema funciona, aquí no funciona el sistema, allí sí que funciona para aprender el gallego. Aquí el sistema muy estropeado. Que a mí no me da ganas de aprender nada. El sistema. Que a mí no me da ganas de asumir ninguna responsabilidad sobre os meus actos. El sistema. ¿Por qué me contáis vuestras mierdas de vuestra vida como si me importara, cariño? No me interesa tu vida de mierda. Haz tu vida, que yo hago la... Literal, a quen lle importa toda esa merda? A mí personalmente, pues non moi. Bueno, a ver, de vez en cando sí que me importa, pero por regla xeral, pues mira, prefiro mirar a Peloponi, que es... Bueno, a verdad que tampouco non quero mirar a Peloponi para nada, pero fíxeme dejar este titose así. En inglés, sled. En francés, traîneau. En castelán, trineu. En catalán, trineu. En portugués, trenó. En galego... Que catalán de que eso non é un idioma? Zorra. E non é ningunha broma. Os nenos baixaron a montaña montados nunha zorra. Hai deportes como o bobsleigh que non deixan de ser unha carreira de zorras. En galego o animal chámase raposa e non zorra. E zorra tamén pode ser un adxetivo, que significa lenta, parsimoniosa ou mesmo algo húmida. Así que podes ter roupa zorra no tendal ou ir zorra a clase.
Iso sí, zorra non se pode empregar como insulto en galego. O equivalente é pendanga, pelella, pécora, candonga, coiruda... E tampouco podes dicir que non tes nin zorra. Non ten sentido. Só podes dicir que non tes nin idea. A verdade é que puden terme molestado en buscar a etimoloxía de zorra antes de facer o vídeo pero mira, non o fixen demasiado tarde, whatever. Mi madriña, todas as noticias de putísima merda, unha chica pone en TikTok, Dios mío, é que España está curso, de verdade. Mira, a veces dixo, vale, é un sitio normal, hai xente que, bueno, máis lista, máis parva, como en todos lados, máis inculta, máis paleta, como en todos lados, pero que there's no hope, non hai esperanza para esta xente. Unha chica traduce palabras del español al gallego en TikTok. O carallo é que hai xente que cobra por facer iso, o sea, ni sequera molestarse en entrar no que era o Digo Choeu e ver que é un servicio de televisión pública gallega. Unha chica. Sí, son de Galiza. Cádiz moito, vivamos como galegos moita coña marinera, pero para topar produtos etiquetados en galego teño que ir ao Eroski. Somos que máis nos producimos no Estado español e somos os que máis pagamos. Imponiendo el gallego. Extremista, andas imponiendo el gallego, tal, no sé qué. Después no me extraña que la gente que le importa una mierda el gallego anda a odiar el gallego por culpa de las profesoras de gallego malas y por estos que andan a imponer el gallego, no sé qué. Yo hablo en español porque quiero, porque no tengo culpa de que no sé qué, no sé cuánto. Hombre, no sé qué quieren imponer el gallego, tal, así. Pero bueno, o resto sí que está bien, así. ¡Vivamos como gallegos de eses! Vamos a hablar do meu análise. Aquí está o meu gráfico de análise sobre a representación do acento galego en películas españolas. Non contas películas en galego porque desas hai 5 están todas feitas a nivel Galiza, non están feitas a nivel Estado español. Arriba temos personaxes principais interpretados por actrices e actores galegas, que é máis raro do que un podría pensar. E abaixo temos personaxes principais interpretadas por actrices e actores de vai saber ti onde. Porque que mellor representación podemos ter as galegas que unha persoa de Madrid facendo de alguén de aquí. Despois á esquerda temos personaxes principais con acento galego decente e á dereita temos nin rastro de acento galego. Isto denomineino o espectro Bardem Verdú. Bardem que se molesta en poñer un acento galego decente nas súas películas e Verdú que non fai. A ver, pero tampouco creo que a decisión de non darlle os personaxes de acento galego sexa cousa de Maribel Verdú, sabes? O punto medio sería acento galego pero a veces é mal feito. Así que o punto medio tamén se lle chama el desorden que dejas. E bueno, a miña teoría é que todas as películas españolas ambientadas en Galiza caen en algún punto destes 4 cuadrantes. Esta rapaza, ademais de ser unha excepcional guionista, é científica, Dios mío, vos vistes alguna das tantas ciencia metida? O sea, volved a mirar o TikTok, e dos ao TikTok a mirar o TikTok, porque mota ciencia nesto metido, é así. Que, a ver, mira, estou facendo un fío, mirei 3 capítulos, creo que, del desorden que degas ese. E a ver, non sei que dicirlle. Podes ver as miñas impresións ali no Twitter, así. El desorden que degas, masterpiece. A ver, depende. Depende del hábitat donde quieras la gallega. Para dejártelo claro, hay 3 tipos de gallegas. He hecho un 2 con la mano. 3. Está la gallega de monte, pacífica, tranquila, de piel blanquecina, tranquila como sus cabras cuando las mira pacer y sus vacas también y la leche de sus quesos. Eso. Ou sexa, pero, de verdade, canta xente ten cabras en puta Gallecia? Non hai tantas cabras en Gallecia, hai moitas máis putas vacas. Luego está la gallega de mar, esa gallega que se pasa todo el día tejiendo redes, arreglando apaños, haciendo que las nécoras piquen en las nasas, y se sabe todas las calidades de los pescados, más morenitas, más cookies. Y luego estamos las gallegas como yo, ni sol ni sombra, vivimos en el medio, tengo monte a la derecha y playa a la izquierda, me llevo las vacas a que coman un poco de cuncha en la arena. Ahí ya depende del hábitat que tú quieras, somos más variables, más fluibles, nos movemos más. Ya tú depende de lo que elijas y según el hábitat que quieras, elige tu carnaza. Espero haberte ayudado. Puta. What the fuck, a peña, what the fuck, eu de verdade, a mí nunca deixa de sorprenderme as putas cousas estas, porque moitas veces intento imaginar escenarios surrealistas, en plan, na miña cabeza, pero claro, ao final despois a xente sempre fai cousas moito, o sea, 1000 veces peores ou whatever, en plan do que imaginaba, é así. Non sei en que momento, bueno, obviamente sí que sei en que momento, pero como en plan, ou seja, a agricultura e a pesca é a base da subsistencia humana, ou seja, leva existindo en todas as culturas do puto mundo literal
desde sempre, o sea, desde que se inventou, desde hai, non sei, canto, ahora non son historiador, hostia, desde hai 200 anos ou así que se inventou a agricultura. Non sei que del monte, del mar, que a collenácara. Cultures you're allowed to bully. A presentation by me. We shouldn't bully any culture because every culture is unique in its own way, and even though we might not understand certain mannerisms in some cultures, we should still respect them as they are. Number 2, French. Eu flipo cas novas xuventudes gallegueiras radicalizadas, así é. Eu flipo, de verdade, pero vos crees que un rapaz desta, creo que non sei cansa nos ten, pero creo que ainda vai no instituto, que pode ter un discurso tan radicalizado, extremista como isto, Dios mío. Pero que estamos creando aquí, Dios mío? Que estamos creando aquí, Dios mío, por favor? Moitas veces en plan penso, por que eu fago un esforzo consciente e planeado en, non sei, en defender ou en non avergonzarme en plan da miña identidade ou en plan defendela ou calquera cousa ou así. Tampouco nunca tuve así ningún así desprezo consciente contra a cultura española ou así, nin nada diso, pero claro, o meu desprezo e a miña actitude reaccionaria contra esa empezou como reacción aos ataques e así, porque dixo eu, pero bueno, esta xente que o único que sabe en plan da miña puta cultura de quen son eu ao fin e ao cabo, son 4 clichés de mierda e chamarme puto paleto por merdas de antaño que non teñen nada que ver ca realidade actual, obviamente pode escoller o camiño de, pois mira, intento mimetizar a súa cultura, os seus patrón culturales, o sea, hai que falar español e tal, e dicir, mira, pois son español, falo español porque é o coherente, porque obviamente se vives en España e eres español, tens que falar español, o sea, é normal, en plan, chamas así, en plan homoxeneización cultural, en plan do territorio de que conforma un país, non sería un país, non, se non fora homoxéneo. Non sei, é complicado, sí, pero sí, este rapaz de hoxe en día veñen... Mare meva. É que a verdade é que é pa flipar. A puta peña de traca. Se pensabades que Facebook e Twitter estaba así curts, cos señores chungos e así, hold on, que ven aquí TikTok. Xente que contestades con vídeos ás putas verdas que vos poñen en TikTok, merecedes o SEO porque non tedes que facer, non tedes que esforzarvos tanto. Estás facendo un esforzo en balde. Esta xente importa unha puta merda. Todas as argumentacións racionais que vai a expoñer, dalle igual, vai seguir igual. Así que whatever. Espero que vos gustaran as pesas de TikTok que trouxen e así. A min, certamente, sí que me gustaron moito, parecerme moi lúdicas, moi informativas, moi entretidas. Seguide a rapaza esta rapaz tamén último e así, que facer cosa moi bonita, moi preciosa. Ario mío, como juta. Espero vos noutro vídeo, só así. Que supoño que subiré algo máis algún día. Abúrese, así, bicos. Portadevos ben, facede TikToks, así, que moi divertidos. Como jutar mi TikToks, Dios mío, como jutar TikToks, Dios mío, que divertido jutar. Como jutar TikTok, Dios mío, como jutar, Dios mío, Dios mío, como jutar TikTok.